O pasado venres, o goberno de Vilagarcía anunciaba que recorrería un contrato menor para licitar a redacción do PXOM ata a aprobación inicial. A solución é a máis rápida, pero o Partido Popular desconfía da súa viabilidade e que aseguran non conta cos informes xurídicos pertinentes. Nosotros estamos muy preocupados porque realmente nos parece fundamental que después de 6 meses, nosotros habíamos pedido una reunión con el gobierno para tratar el tema este de desatascar el contrato del PXOM, nos convocan el viernes y encima de la mesa falta lo fundamental, que son los informes jurídicos que avalan la posible solución que plantea el gobierno. Segundo a voceira popular, o alcalde asegurou no encontro que mantivo coa oposición que este mecanismo conta co visto bo de palabra dos servizos xurídicos do Concello, algo que o principal partido da oposición ve insuficiente. Yo le pregunté expresamente por los informes jurídicos y me nos dijo que había consenso verbal, pero eso mismo dijo en un pleno grabado con cámaras que tenía relación a los pasos para ciclistas y luego pues se confirmó que no. Entonces, bueno, nos estamos preocupados y queremos saber. Nosotros nos suena raro el tema de fraccionamiento de contrato, nos suena extraño porque sabemos que eso no se puede hacer legalmente según la ley de contratos. Posiblemente sea otra fórmula y no dudamos de que tenga una solución, pero solamente queremos esos informes, nada más. Suárez criticou a falta de transparencia do Executivo, xa que asegura tamén se negou a proporcionarlles os informes técnicos dos que si dispoñen. Por iso a intención dos populares é seguir insistindo ata conseguir esta información. Pues me plantaré en alcaldía día sí, día no, hasta que nos den esos informes, hasta que se redacten, se hagan, se elaboren y que nos los den. Tan sencillo como que somos el principal grupo de la oposición y que necesitamos que la ciudadanía sepa si el alcalde de Vilagarcía y el gobierno vilagarciano está actuando en base a la legalidad. Sobre as críticas de Alberto Varela pola falta de xestión do PXOM do anterior goberno do Partido Popular encabezado por Tomás Fole, Elena Suárez asegurou que foi un momento moi marcado polo conflito laboral delantero e o convenio urbanístico da empresa co Concello para a urbanización dos terreos de Rosalía de Castro, aprobado no 2004.